vostedes o mismísimo Roberto Vilar. Sempre queremos máis, deverían as catedrais, dame máis, dame máis. Gracias, moitas gracias. Benvidos, benvidos. Gracias. Está ben. Moi ben. Moi boa noite, son as 10 menos cuarto pasada xa, Estábamos dicindo que este quedou vos moi ben a cabeceira, moi ben tocada. Sí. No, quedou moi ben tocada. A ver mañán. Non vos confiedes que igual mañá vos queda peor, vale? Un aplauso grande para a banda de Land Rover. Unha cousa. Hoxe estou moi feliz, tú, Néstor, isto que vou dicir agora van a entender. Hoxe estou moi feliz porque o primeiro convidado da noite vamos falar das galiñas. Anda a xente asustada. Dios, hai que matalas, porque van a meter a cárcel a todos. No, tranquilos. Vamos falar do tema das galiñas, vale, xa. E isto dame a posibilidade, a oportunidade de contar unha historia que teño eu cas galiñas, cos animales, ca aldea e cas vacas. Ajá. Sabes do que falo? Sí, sí. Que eu contaba no show, no teatro. Sí. En Continuation. Gran historia, sí. Eu antes era medio gilipollas. Explícome. A mí dábame vergonza. Dixo unha e agora... No, a ver. Vades comprender... Ides comprender isto. A mí dábame vergonza, cando era un chaval, cando era pequeno, dábame vergonza ser da aldea. Sabes, andar cas vacas e tal. Pois a mí tiñamos ese complexo, esa vergoña que eu entendo que hoxe xa non hai, porque os da cidade eran moi guais todos, e nós íbamos cheos de lama, de bosta. Sí, eu tiña vergonza. Entón, eu, por exemplo, de Brao, eu son de Xove, ao lado de Viveiro, que é un pobo, unha vila Viveiro, onde de Brao ven moito veraneante. No mes de agosto, por exemplo, chegaban o que nós chamábamos as madrileñas. Viñan as madrileñas, poñíanse ali pola playa, aí íbamos nós pola playa, chamábamos de marisqueo a pie. Íbamos plá. Bueno, eu non ligaba porque eu era moi tímido, pero como era eu, que eu iba á discoteca, era bailas no, tal, a min, de feito, daquela non me chamaban Roberto, conocíame por aí ven bailas no. Que era bailas no. Pero un día liguei coa madrileña, tería eu 16 ou 17 anos. Que pasa? Que nós, daquela, eu e moitos máis da aldea, por desgracia, tiñamos o complexo da aldea, das vacas e do rural. Agora comprendemos, pero daquela era así. E entonces eu, cando ligaba cunha madrileña, preguntaba, e tú a que te dedicas? Bueno, eu andaba cas vacas, que era un... mi padre tiene negocios negocios en el extranjero y mi madre más en el extranjero aún que mi padre. Bueno, tal. Bueno. Y yo ando con unos proyectos de ingeniería y tal. Bueno, o caso é que con aquela rapaza a cousa foi ben, de noite, foi tan ben que casi nos damos un morreo, non lle faltou nada. Pero eu fume para casa ese sábado a noite enamorado, naquela. Entonces, eu quería ver por siguiente sábado, a ver que pasa e tal. Ela pensa que eu son aquí a leche. E o lunes seguinte vou pola aldea con miña abuela e 3 vacas. Eu vestido cun mandilón, unhas botas de goma hasta aquí, un gorro na cabeza e miña abuela cunha pañueleta e unha sudadera de Universidade Nevada Las Vegas. Cuidado, vamos bien. Bien. Vale. Entón eu vou,
lunes pola tarde vamos con 3 vacas. Miña abuela e eu, como se levan 3 vacas? Porque non seña da aldea. Miña abuela vai diante ca primeira vaca, vai unha vaca no medio e vai unha vaca atrás e eu vou detrás da última vaca ca vara, ca gillada, pa. Pero que son carreteras estreitas, daquela. Entón, escoito un coche pitando atrás, pip, pip. Claro, había unha playa cerca, viña moito veraneante, por ali tal, pip, pip, e eu, están aquí os turistas, xa vai, pip, pip, miro, ostra! A madrileña con seu pai no coche. Espera. Eu cajillada na man. Abuela, vamos, abuela. É miña abuela. Que espere, me cago ya, que espere, eu xa rojo como un tomate. Dixen eu, non podo ter tan mala suerte na vida. Non pode ser a única madrileña que aquí liguei, non pode ser. Vou mirar outra vez. Postras! Pero non collía o coche, pitaba, eu iba tal, dixo, madre de Dios, abuela, dalle pa diante, que esperen, Dixo, bueno, da igual, peor xa non pode ir. O coche estaba pegado aquí a min a 1 metro. A vaca que viña detrás aquí ao meu lado. De repente a vaca levantou o rabo. Ao parar, a vaca levantou o rabo hasta iba suelta. Plá, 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 plá. Eu ni me apartei, xa, plá, plá. Entroume hasta por dentro da bota de goma. Que sepa que se un día temos sexo non lle fago ascos a nada. Hai un momento xa de humillación total, eu cheo de lama, de bosta hasta arriba, e miro para atrás para a rapaza que estaba no coche, a cara era un poema, a cara. E miro como a quen, que es? Bueno, seguimos andando cas vacas, e ancheouse un pouco a carretera e xa puido pasar o coche. Aparteime así un pouco, e vai ela con seu pai no coche, e para. E díceme seu pai, ela ni miraba para mí. E díceme seu pai, mire, perdone, para ir a la playa de Portocelo. Así é, así. Mire, perdone, para ir a la playa de Portocelo, dixe eu, no sé, que yo no soy de aquí. Vanessa. Vanessa se chamaba a vaca. Bueno, ahora rímonos, pero daquela paseino moi mal, porque nos daba vergonza ser da aldea, era algo que, bueno, que me gusta compartir tamén, é verdad. E hoxe, mira, van ser as 10 da noite, e vai entrar por aquí, por as escaleiras, non? Vai entrar un ser humano extraordinario para falar das galiñas, dos galiñeiros, das galiñas, do rural, da xente que traballa no rural. E é un dos veterinarios máis, aunque non teñades animales, aunque vivades no centro de Vigo, quedadevos a escoitalo. Como fala este home, eu poucas veces escoitei falar a alguén. Vainos intentar dar luz sobre o tema das galiñas e moitas cousas máis, porque é un sabio de verdade. Hoxe ven a pintar a mona, Alan Robert, un veterinario. Suso García! No.